agochados no alto das nosas igrexas, catedrais e mosteiros, en coros e tribunas. Camuflados ás veces entre esplendorosos retablos e imaxes, atópanse os órganos. O órgano, o rei dos instrumentos, testemunha dun rico pasado musical, unha das xoias do noso patrimonio histórico, sobrevive esquecido e abandonado ao paso do tempo. Mudo. O obxecto de reverter esta situación, en abril de 2009, inicianse os traballos para a catalogación dos órganos de Galicia. A situación de abandono e descoñecemento da maior parte deles leva a Xunta de Galicia a encargar a un equipo multidisciplinar de expertos a realización dun proxecto que determine o número de instrumentos existentes, avalíe o seu estado de conservación e recomende as medidas de intervención específicas adaptadas a cada un destes complexos instrumentos musicais. O proxecto ponse en marcha coa formación de 3 equipos, cada un deles cunha misión específica. Un equipo de restauradores, expertos na análise e conservación das partes estruturais e de madeira que acollen e sosteñen os instrumentos. Un equipo de organeiros especialistas en restauración e construción de órganos, que analizan toda a complexa maquinaria que se pone en acción cando o músico pulsa unha tecla. Foles, conducións de aire, tubos, mecanismos internos do instrumento, teclados. Por último, un equipo técnico responsable da coordinación dos restantes equipos, que ten ademais outras 2 importantes misións. Gravar o son dos instrumentos e facer un completo rexistro fotográfico do seu exterior e interior, desas entrañas ocultas do órgano, que é onde realmente se atopa o instrumento. Os traballos comezan na primavera de 2009 na diocese de Lugo, continuando logo polas de Mondoñedo Ferrol, Ourense e Astorga. A tal fin, os equipos desprázanse por algún dos máis salientables templos do noso país, logrando co seu traballo iniciar a recuperación da memoria duns instrumentos que, en moitos casos, hai anos que deixaron de soar. Concluída esta primeira fase de catalogación, os traballos continuarán nas dioceses de Santiago e Tui, completando así o rexistro e análise dos órganos galegos. Os resultados do proxecto servirán de base para futuros traballos de recuperación e restauración dos órganos galegos e concluirán coa elaboración e posta en marcha dun plan director do patrimonio organístico que estableza os criterios que deberán rexer futuras intervencións neste sector do patrimonio histórico. Ademais, o proxecto de catalogación contempla tamén aspectos de dinamización e educativos que poñan en valor os órganos mediante a organización de concertos e actividades didácticas. Acadarase con estas accións o obxectivo final, que non é outro que recuperar o son duns magníficos instrumentos que foron, para algúns dos máis grandes artistas da historia, vehículo para transmitirnos o seu legado musical. Uns instrumentos
que agardan poder soar de novo para emocionarnos, facendo simplemente vibrar o aire e a nós con el.